Nuestro compañero Xurxo Melchor en La Voz de Galicia dice lo siguiente: el Concello de Santiago pone fin al culebrón del ascensor de Unión de Artesanos. Recuerdo, está en General Pardiñas, ordenando el cierre de las oficinas. La mutualidad sanitaria, que da asistencia a 7.000 personas, exigía que se obligase a la comunidad de propietarios de su edificio a darle acceso al elevador. Les hablamos de una comunidad de propietarios del edificio que acoge sus oficinas en General Pardiñas 911. Bueno, pues una resolución que firma el concejal de urbanismo Iago Lestegas, que ordena como medida cautelar la suspensión de la actividad en las oficinas de la Unión de Artesanos por no contar con licencia de actividad, y advierte que, en caso de incumplimiento, el Concello ejecutará la orden de manera forzosa mediante la imposición de multas coercitivas o mediante precinto de la actividad. Bueno, pues es una noticia que está publicando ahora mismo La Voz de Galicia, noticia de última hora. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, moi bons días. Como está vostede? Moi ben. Bueno, noticia de alcance agora mesmo. O Concello de Santiago, segundo titular de La Voz de Galicia, pon fin ao culebrón do ascensor de Unión de Artesanos ordeando o peche das oficinas. Que lle parece esta nova? Ten unha repercusión importante, unha nova tremenda, non? Temos aí pois 7.000 santiagueses afectados. Creo que ten que explicar moi ben o Concello porque unha oficina que leva 40 anos funcionando sen ningún tipo de problema, pois de xeito repentino, sorpresivo a vista de todo o mundo, pois acaban de asinar o peche destas oficinas, non? Claro, aquí xa que pasa? Que o resto de actividades de oficinas que estén en entreplantas noutros edificios da nosa cidade teñen que preocuparse tamén. Estamos falando de moitos negocios, non? Como digo, Ramón, unha noticia tremenda que ten moitas aristas, que non é unha cuestión menor. Primeiro, esperamos explicacións polo miúdo do goberno local de por que unha actividade de oficina que leva 40 anos funcionando con total normalidade, pois acométese un peche, como digo, sorpresivo da actividade. Se isto vai afectar a tantísimos negocios que hai en entreplantas no noso Concello, que levan, como digo, décadas funcionando con normalidade, e saber que o que está pasando, non? Porque o último que sabíamos é que había unha obligación de poñer un ascensor e que se estaba decidindo como era ese proxecto de ascensor. Bueno, pues estaremos de logo pendentes desta noticia de alcance que, como lles vimos contando, pues está publicando ahora mesmo La Voz de Galicia, que hace referencia a esta pues mutualidade, a unión de artesanos que se topa na rúa General Pardiñas. Bueno, señor Verea, que hoxe de novo presentaba vostede unha nova proposta, neste caso referido ás cociñas nos colexios de Santiago, basicamente que se completa o ciclo, teño entendido, desas propostas orientadas ás familias da cidade, verdade? Sí, hoxe presentamos unha medida para pechar esta primeira fase de anuncios adicados ás familias santiaguesas, que é algo tan evidente, non? Unha das cuestión que máis nos preocupa aos pais é a alimentación dos nosos fillos, non? E nomeadamente a alimentación nas escolas. E nós o que propoñemos, no caso de gobernar, é que cada escola teña a súa cociña. Non é o mismo ter unha cociña central industrial cun catering frío e as furgonetas por toda a cidade repartindo os menús, que ter unha pequena cociña en cada un destas escolas, non? E, bueno, pois a idea é comezar polas tres que anunciamos, e a medida que poidamos extender o resto de cociñas por facelo. Pode haber en algunha escola que non haxa espacio, que sexa imposible facelo. Bueno, pois nese caso, a nosa solución é unha cociña cercana, unha cociña de proximidade, unha cociña que permita pois ter alimentos de cercanía, alimentos de calidade,
e sobre todo, pois que poidan manter esa curta distancia que é moi importante. Repito, dous modelos moi diferentes. O actual, que ademais quere desarrollar o actual goberno de BNG Compostela Aberta, que é unha cociña central, industrial, de catering frío, con reparto a través de furgonetas, e a nosa, que é pequenas cociñas en cada un das escolas, con produtos de proximidade, con toda a calidade que isto supón. Deste xeito, señor Berea, de que forma ve vostede que melloraría a calidade da alimentación e tamén a calidade da asistencia nos colexios? Sentido común. Calquera entende que non é o mesmo ter unha pequena cociña para pois no que anunciamos hoxe, non? Que son exactamente no Rodríguez Xixirei, no Ramón Cabanillas, en Lamas de Abade. Un exemplo. Rodríguez Xixirei, estou lendo os datos, que os teño diante. Sí. 80 comensales. Pois non é o mismo ter unha cociña para 80 rapaces, pois que ter unha cociña central para 1000 menús repartindo con furgonetas, catering frío, por toda a cidade. Eso xa primeiro de sentido común, permite pois ter unha calidade, unha proximidade, unha cercanía e un proxecto tamén, porque nos comedores tamén hai educación, nos comedores tamén hai proxecto educativo. Ten que extenderse tamén a todas esas etapas dos rapaces que están na escola, non? Para nós é fundamental, é un anuncio clave que deixamos para o final e que completa, como ben decía Ramón, todo este ciclo, non? Que comezamos con esas actividades extraescolares iguales para todos os rapaces de Santiago centralizadas polo Concello, ese viaxe de estudios de inmersión lingüística para todos os rapaces de Santiago de terceiro da ESO, de 3 semanas en Irlanda, que están facendo outros concellos, que moitos dinme pola calle. Eso é mentira, non se pode facer. Pódese facer e comprométome a que así o farei, porque ademais o están facendo noutros sitios. E, por tanto, hai capacidade económica e podemos facelo. 3 semanas no verán para todos os rapaces que o desexen de terceiro da ESO. A Casa da Familia da semana pasada, para esos problemas da adolescencia, ter un centro de referencia para os pais e nais que o están pasando mal cos problemas asociados á adolescencia. Todo tipo de problemas, non? E tamén ese servizo de canguraxe para imprevistos. Evidentemente non para cubrir todo o espazo familiar, pero imprevistos que poidan xurdir que o Concello tamén poida acompañar aos pais. Bueno, pois é unha das novas do día, pois que esa proposta de crear unha rede de cociñas propias nos colexios de Santiago. A primeira fase sería para 3,1 millón de euros se destinarían, entendo, verdade? 1 millón de euros para a construción, instalación e todo o mobiliario necesario que ten que ser de primeiro nivel, lóxicamente. Bueno, señor Berea, cambiamos de asunto. Ahora yo preguntar pola nova que fai referencia a esa necesidade que hai de poñer en valor as prazas hoteleiras de Santiago en relación a outras cidades, porque liamos a pasada semana que as prazas hoteleiras de Compostela, según datos de Exceltur, baixaba a rentabilidade nun 14% en Santiago, sendo das consultadas por Exceltur a que máis baixou de toda España, en contraposición con outras cidades que sube un 22%, por exemplo, a Coruña. Mentres, noticia que nos chega agora mesmo, dende San Caetano, dende o Consello da Xunta, que fai referencia precisamente para preparar o Ano Santo, preparar o Xacobeo respecto á seguridade na Catedral de Santiago. Acaba de falar o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Acordamos destinar 1,5 millóns de euros para colaborar co Arzobispado de Santiago na seguridade da Catedral e na atención que reciben os peregrinos no centro de acollida. 250.000 euros serán para reforzar a atención no Centro Internacional de Acollida e o resto para garantir a seguridade en toda a Catedral de Santiago nun ano que prevese dun especial e numeroso movimento. Tamén o do Centro Internacional de Acollida, polo tanto, eses 1,5 millóns de euros, que son 100.000 euros máis que o ano pasado, están en consonancia coa maior afluencia que moi previsiblemente
terá lugar durante o ano 2027. Ben, noticia que nos acaba de chegar agora mesmo do Consello da Xunta de San Caetano. Bueno, como valora esta nova? E tamén esa rentabilidade dos hotéis de Santiago que, pues está empezando a preocupar os hoteleiros. Unha nova preocupante, lóxicamente, que sexamos a cidade de España onde máis cae a rendibilidade hoteleira. Aquí, como en tantas outras cuestións, é importante ir ao sentido común. O sentido común pois non permite que unha cidade como Santiago teña fronte un goberno que dende o minuto 1 pois puxo a proa ou a diana ao turismo desta cidade. Non? O turismo en Santiago non é un inimigo. Non é un inimigo. Evidentemente, isto non significa apoiar o turismo masificado, isto non significa pois non ter tamén sentido común para controlar os fluxos, para que sexa de maior calidade. Non? Pero o que non se debe facer, e levan facendo do minuto 1, non sei se buscan réditos electorais ou enfadar os veciños ou crear un relato irresponsable na cidade, foi convertir aos visitantes nunha especie de inimigo desta cidade, non? Chegando, bueno, pois a intentar trasladar a sensación de que o turismo é esencialmente malo, que hai que loitar contra el. Nos estamos en todo o contrario. É o 20% da riqueza desta cidade e, ademais, que para min é todavía máis importante, está na esencia da nosa cidade. Os santiagueses nacemos, dende que nacemos na cidade e medramos, estamos acostumados ao turismo. Nós e todos os santiagueses anteriores. É unha cidade amable, é unha cidade aberta, é unha cidade internacional, é unha capital europea. Eso hai que cuidalo, porque eso pérdese moi rápido. Eses relatos irresponsables pois empezan a ter consecuencias tamén económicas. Non? Por lo tanto, sentido común. Sentido común. O turismo non é un inimigo, o turismo hai que regulalo, hai que cuidalo e hai que saber xestionalo. Pero non crear un relato alrededor de que todo visitante que chega a Santiago, pois cuidado, hai que poñer as alertas porque é esencialmente malo. Eso vai contra a cidade, contra a esencia da cidade e contra a economía da cidade. Pois don Borja Brea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por estar connosco aquí, como cada luns, analizando a actualidade de Compostela. Un placer e un saúdo a todos os ointes. Moi amable. 1:43.